O Executivo boirense dará resposta ás demandas dos veciños da parroquia de Cespón coa construción das novas beirarrúas e a mellora de servizos na estrada DP-1106, dende as proximidades da igrexa parroquial ata Quinteiro, nun tramo de aproximadamente 1,5 km. A actuación conta cun orzamento duns 352.000 euros e será executada con cargo o Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña. A verdade é que é unha necesidade porque, como podemos ver, os peatóns teñen que circular literalmente pola calzada e sin ter beira a rúa. A intención deste goberno é empezar con este tramo e, en vez de ir os anos, ir xa facendo por tramos hasta chegar ao Bodión, non? Ese tramo entre Ferreiros e Cespón pues está sin aceras e este é un primer tramo. Tamén estamos traballando para que a Diputación faga algún tramo. Sabemos de que xa hai algún tramo tamén proxectado e bueno, esperemos que en un pouco tempo teñamos todo ese tramo con beira rúa. O alcalde confía en que a licitación da actuación se leve a cabo ao longo deste semestre para que poida estar rematada o máis axiña posible.